A edición número 19 do outono gastronómico pechou as súas portas cun novo éxito de ingresos e participantes. Dos datos ponderados da enquisa cuberta polos establecementos participantes, conclúese que a cifra de ingresos totais estimados acadou para a campaña de 2025 os 715.000 euros, un 11% máis que en 2024. A iniciativa, que estivo vixente desde o 19 de setembro ata o 21 de decembro de 2025, contou coa participación de 78 establecementos repartidos por toda Galicia. A provincia con maiores datos de ingresos e clientes estimados foi Ourense, con 1.270 clientes e ingresos que superaban os 115.000 euros, froito da campaña de promoción realizada desde Turismo de Galicia a favor dos concellos afectados polo lume o pasado verán. Concretamente, 11 establecementos participantes neste programa estaban situados en zonas afectadas por incendios, o que representa un 14% do total dos establecementos. A modalidade de paquete que concentra o maior volume de gasto foi a de fin de semana dobre, pola que se ingresaron 323.000 euros con 1.246 clientes. Un ano máis, Turismo de Galicia pechou unha nova edición dun programa que se desenvolve durante os meses de outono no marco da Estrategia Autonómica de Desestacionalización da Oferta Turística. Concretamente, este ano desenvolveuse entre o 19 de setembro ata o 21 de decembro e a proposta incluíu un menú outono gastronómico sen aloxamento, un paquete outono gastronómico para estadías dunha noite e unha fin de semana outono gastronómico con 2 noites e coa variante de fin de semana familiar outono gastronómico con estancias de 2 noites de 1 ou 2 adultos con 1 ou 2 nenos. Ademais, un total de 26 establecementos ofertaron o Outono Plus, cun programa de actividades complementarias como paseos a cabalo, descenso en kayak, sendeirismo ou visitas a adegas con degustación.